que a fase 2 xa ven coido que ninguén pensou en eleccións, salvo Núñez Feijóo. Neste momento vital a xente pensa máis en poder desescalar e que abran xa o bar, Búscase unha certeza que pillar unha mesa, tomar unha cervexa é o que interesa, para votar non hai presa. Feijóo propón votar o 12 de xullo, é cousa de orgullo, ou máis ben de orgullo. Feijóo, que xa tivemos do castigo, espérate un pouco que non haxa perigo. Feijóo, que eleccións, Feijóo, así vai de mellor. Feijóo, a verás ou non, Feijóo. Ten contra a oposición e non sei se a Fernando Simón faralle moita gracia que pelar a democracia nos mande a farmacia. E con un voto por correo imagino a poder de xente apiñada para así logo en xullo irse de escapada. Feijóo con votar o 12 de xullo é cousa de orgullo, o mesmo de orgullo. Feijóo, que xa tivemos do castigo, espérate un pouco que non haxa perigo. Feijóo, é cousa de orgullo. Feijóo, ou cousa así vai de mellor. Feijóo, o 12 de xullo. Feijóo, vota Fernando Simón. 12 de xullo, 2020, yeah. Feijóo, vota Fernando Simón.